Xa vos dicía fai un momento que íbamos camiño da outra fervenza, da fervenza de Herbedo, sí, creo que o dixen ben, que estaba augas arriba polo río Patela, en Cuntis, aguas arriba da antigua central eléctrica, que xa igual viste o vídeo. Ben, e ya está, o sitio é guapo, guapo, guapo. Cae desde bastante altura, ahora vamos a velo. Bueno, isto está moi difícil de andar, pero se llevamos contento, sin torcer o pé, porque se torce o pé, a ver como salgo de aquí, claro. Levo botas de goma, Ahora xa o vir con botas destas de montaña e zapatitos e tal, ou deportivos, eso xa acabouse. Ahora, aí está a fervenza. A ver desde aquí que o sol é un pouquiño máis agradecido. Aí a fervenza. Non se ve porque van facendo eses, entonces non se ve todo alto. A ver, desde aquí abaixo, igual, mirad, ala, pés na auga. Desde aquí sí, aí está. Bueno, ainda cae bastante máis arriba, fai unha poza enorme, e fonda, fai unha poza enorme, fonda, no sitio. Aí está. É guapa, un secreto ben guardado. A ver se desde aquí se chega a ver todavía máis. Ven caendo desde lá arriba, hasta baixo. E esta poza que hai aquí, vedes aí que se fixo uns muros, se estancou toda, e abastecía de auga a central. Tamén viña de arriba, pero daqui tamén tiña unha tubería que se ven todavía por aí os restos dela hacia o camiño da central eléctrica. Vale? Pois isto xa sabedes. Agora vamos ir a primeira que encontrei, e máis unha poza impresionante que hai por arriba da fervenza das Campanillas, que por certo, ali debe vir xente a bañarse de verán, porque ali de maneira tosca, con paus, fixeron unha especie de un trampolín, e incluso levantaron un murete para que embalsara máis auga. É un sitio realmente curioso. Vale, espero que vos guste. Eu sigo buscando tesouros no río Patela aquí por Cuntis adiante. Un aperto a todos. Ata los pois.